diferenciación entre os escolares, máis que aprender de memoria. Vemos aquí pois, que están nunha aula ao aire libre, abaixo unha escola de nenas, e aí vedes esas caras, que esta foto é unha das máis bonitas que se poden ver desa experiencia irrepetible das escolas da Institución Libre de Enseñanza, as misións pedagóxicas que percorreron toda España e aquí en Galicia tamén estiveron. Vedes esas caras dos nenos que están como vendo algo do outro mundo, estaban vendo cine na aldea. Levaban o teatro ambulante, os cuadros ambulantes, o museo ambulante, a lectura, etc. Todo isto, bueno, aquí vedes tamén este home que está ahora moi de moda na película de Antonio Benaires, este maestro catalán. Xa vedes na película, se viste desa película, como ensinaba os nenos e as nenas daquela escola, daquela aldea de Burgos, facendo os famosos cuadernos. Aí vedes abaixo uno dun alumno, Antonio García, el mar será moi grande, moi ancho, moi hondo, bueno, tiña unha imprenta e os rapaces, digamos que preparaban os temas imprimindo esas follas, e o que lle pasou, que foi represaliado o 25, se mal non recordo, de xullo do 36, e acabou, como dicen nos expedientes, pasado por la sala. De aí pasamos a outro mundo, nunca mellor dito, a escola do franquismo, é a contraescola, a contrarrevolución. É unha escola na que hai que aprender as cousas de memoria, hai que poñer nas paredes o cuadro de Xosé Antonio de Franco e, por supuesto, que non falte un crucifijo. Organizaránse varias procesións en Santiago de Compostela, concentración de las parroquias en la Santa Iglesia Catedral, para bendecir los crucifijos que, con gran devoción, se llevarán por la ciudad para reponerlos en las escuelas. Y casos como este, así na provincia da Coruña, e así en España. Vedes aí unha escola de nenas, todas uniformadas, levantando a mano, por supuesto, as monxas, as escolas católicas. Na dereita, un rapaz que está dando a lección, vedes perfectamente o mobiliario típico dunha escola do franquismo, e abaixo aí a tedes. Nenos que están levantando a man, saludando a bandeira antes de entrar, unha organización, un coro, será de la sección femenina, e vedes que non se ve moi ben con esta diapositiva, pois unhos rapaces uniformados que están tamén formando antes de entrar na escola. Bueno, pois dito isto, vamos a pasar primeiro rapidamente a historiografía dos estudios, que hai, non vou dicir os de España, eso verémolo cando salga o próximo libro, que aí tratamos todo o que se leva feito desde finais dos 70, imaginamos que se podía contar naquela, a medida que se crean máis facultades de historia, hai máis investigación, pois hai máis de 200 traballos e todos esos aparecerán recollidos nese libro que me comenta Lleyo, que parece ser que todo está máis que ben para que o podamos ver dentro de uns meses. Todo parte desto. La depuración del Magisterio Nacional deste profesor Francisco Morente Valero. Ese é o primeiro estudio, e para os estudiosos de depuración do Magisterio en España, la Biblia. É o primeiro gran estudio, o que marca novas pautas. El fala de toda España, pero non colle os expedientes todos de cada provincia. Pero, bueno, é unha referencia importante. A partir de aquí, cambia todo. Aí hai unha selección de libros de todas as provincias, pero nos interesanos que pasa en Galicia. E iso que vedes aí reflicte un pouco a situación a día de hoxe na provincia da Coruña. No medio temos este libro que é o traballo, non é porque eu sexa o autor del, ni moito menos, non me interesa facerle tampouco, non veño aquí a vendelo, non teño necesidade de verlo, pero é a investigación máis completa que a día de hoxe hai en Galicia, e polo que vimos no emprego desa metodoloxía, poucas veces se ten empregado en estudios de toda España. Vímolos, e hai algúns que están moi ben feitos, a Comunidade Valenciana está moi ben estudada, Cataluña, etc. Pero esta metodoloxía aquí en Galicia sorprendeu. A esquerda, o catedrático da Universidade da Coruña, Narciso de Gabriel, con vermellos e laicos, a represión fascista do magisterio coruñés, colle unhos cantos maestros, sobre todo hai consultas no AGA, pero sobre todo colle a prensa e os boletíns oficiais, e salenlle, veremos despois, menos de 500
mestres, o que a nos sabernos 2065 mestres, porque o estudo feito nesa foto do medio está feito, valga a redundancia, con todo o que hai no AGA sobre os mestres da Coruña, pero non coruñeses de pro aquí, sino mestres da Coruña ou de cualquier outro sitio de España que no momento da sublevación exercían no territorio provincial da Coruña. Hai mestres coruñeses que exercían noutras provincias, esos non os estudamos. E a dereita hai outro estudo que é menor, que tamén é da autoría de quen les fala, que os poucos mestres que eran acusados de ser masones, os collimos e ampliamos un pouco o tema neste outro libro. Outra provincia que está ben estudada, pero con outras metodoloxías, é a de Pontevedra. Aí hai 3 obras que son importantes. Porto Ucha, que fixo unha primeira, este estudio das mestras e mestres pontevedreses depurado polo franquismo. Estudaron tamén a Casa do Mestre de Pontevedra, con temas relacionados, por suposto, coa depuración, e este outro que fixo Ángel Serafín Porto Ucha, con Raquel Vázquez, Represión e Depuración do Magisterio, que van percorrendo os partidos xudiciais da provincia. Na provincia de Lugo hai que estudiala porque de momento só hai un estudo editado, creo que foi por Edicións do Castro, hai anos, da represión a nivel xeral, e só se dá unha cifra de uns 1.800 mestres, pero nada máis. Non se fai un estudo con todas as da lei exclusivo deste tema. E despois hai estudos monográficos, por exemplo, sobre María Barbeito, esta inspectora da Coruña que foi represaliada, ou este de Miguel Paz Cabo de Brentia, que era un dos mestres que vivían aquí en Santiago, con ese libro Viva la Libertad, ou Xosé María Álvarez Blázquez de Narciso de Gabriel en Pontevedra, este outro de Ernestino Otero, pedagoga, ou o de Víctor Fraiz, e en Ourense, pois Xosé Manuel Cid, que tamén fixo a depuración dos mestres en Ourense, pero fixo, como eu me reconocía cando eu estaba facendo a tese, é que eu, cando a fixen, había moitos expedientes en Madrid coa cintiña vermella que ainda non se podían abrir naquel tempo. Non é o caso que eu me atopei, que estaba todo xa disposto para consultar. Pero entende, entre outras cousas, estas monografías, Alfonso García Rojo, Rosa Pons e Fábregas, por alá en Parada do Sil, ou este estudio de Amoiro da represión, que tamén incluye por lo menos 2 mestres. E logo non hai moito tempo, saía esta Murguía, que fai un percorrido pola depuración do magisterio en Galicia, pero é todo moi breve e hai moi poucas referencias a un bon estudio feito que beba, digámoslo así, no arquivo, no ARA de Alcalá de Henares. Aí temos de Narciso de Gabriel, os mestres mortos daquel verán, que foron asesinados, ou de Carlos Meixome, que estuda no Malmillor as cartas da memoria e dedicalle un bon capítulo ou a depuración dos mestres nesa zona. Vamos pasar a represión, depuración. Hoxe hai xente que lle falas de depuración, pero que vais a depurar las aguas, mire usted. Son a depuración, falando en unha investigación histórica, pois é facer que eses mestres que viñan ca ideoloxía da República e da democracia, se pudermos facer a lo bestia, unha caricatura é abrir o cerebro, quitar a República de aí e meter o novo Estado a cachón. E se non te entra, te va a entrar, e se non te vas a acordar. Nós non estudamos a represión física, pero sí facemos referencia a ela, e aí tenes, no AGA hai 23 expedientes de mestres da Coruña, de mestres que foron executados. E o problema, sendo xa un problema gordo que te maten, é que te matan e unha vez morto abrenche expediente de depuración. Es decir, te vas al outro mundo e te abre un expediente de depuración como el informe del cura, como que veremos dentro de un rato, e vas a acabar castigado, separado definitivamente del magisterio. Casi era unha burla, pero así funcionaba. E despois hai 21 expedientes de docentes encarcelados. E por que te podían matar? Pois porque eras da esquerda, porque eras do Frente Popular, porque decían que eras comunista, porque pertenecías á Federación dos Traballadores da Enseñanza ou, como noutros expedientes, a Asociación de Traballadores do Ensino, etc. Que era o mismo. Sí, pero bueno, como nós nos centramos no que dice literalmente cada expediente, por eso poñemos. E os motivos, pois eran a cárcel porque eras masón, porque eras rebelde,
porque eras comunista ou porque se lle acusa de espionaje. Aí vedes dúas mulleres, María Vázquez Suárez e Mercedes Romero Abella, que foron asesinadas. A da baixo estaba casada cun empregado do Banco Pastor da Coruña e é desgarrador ver as fillas, que non sei se morrerían xa, pero eu teño unhas revistas que se editaron non hai moitos anos, donde elas falaban que nos tiñamos 3 anos, estábamos na casa de noite, viñeron a buscar, e se te visto non me acuerdo. Levarona fora da Coruña, na carretera, creo que era na estrada de Guitiriz, e primeiro abusaron, despois cortaronlle por onde quixeron o corpo, e así acabaron con ela. E María Vázquez, pois, tamén viu a morte dun xeito parecido. Nos estudamos 2061 expedientes de mestres coruñeses depurados. Aí vedes, mulleres, o 53,5%, 1.104. Homes, 957, o 46,4%. A gran maioría deles eran mestres galegos. Afiliación política, solo a que se coñece polo que pon nos expedientes. Aparecen expedientes de 216. Había eran 33, un 79% de Falange Española e de las Homs, de Izquierda Republicana 24, do PG 21 e do Partido Comunista 14. Afiliación societaria, había 369, que pertenecían á Federación do Ensino, a la Asociación Nacional de Mestres, a la Asociación Nacional de Maestros Católicos, a SEM e a CNT. E deses aparecen somente 55 que ocuparon cargo directivo. Habíaos con cargo local, aí vedes, 36. 12 mestres que eran alcaldes, 9 que eran tenentes de alcalde e 5 que eran concelleiros. Pero mira, non se ve ben. No, un dato que está correcto, ese 216 da Falange. Eran represaliados os de Falange. Es que algunos se metían... Pero 200. No, espera, Mira, 216, porque moitos deles decían... Sí, 216... bueno, eran 33. Porque estou vendo que si de filiación conocida eran 216, se nos colou 216 aí. Son 33. Xa mudaba eu tamén. E depois abaixo será FETI e non FET. Bueno, igual, esos son... Non vamos perder tempo nesto porque creo que se entende ben, vamos a ver que... Bueno, vamos a empezar xa. O que hai que decir é que o proceso depurador do franquismo foi un auténtico éxito. E non se pode comparar este proceso, o sea, non hai nada que se lle poda comparar ni en la Italia fascista, ni en la Alemania nazi, ni en el Portugal de Salazar, y si nos vamos a América, en el Paraguay de Stroessner. Naide se centrou tanto en castigar aos mestres como Franco. E vamos ver este proceso depurador que é como ver se o tuviéramos que visualizar sería unha liña de metro con varias estacións. Cada estación é unha instancia que te vai xulgar, unha instancia depuradora. Hai unha primeira fase. A primeira fase nos sitúa días despois da sublevación. Estamos en finales de xullo, estamos en agosto, e aí a que toma as cartas no asunto é a autoridade gubernativa militar. E os mestres da Coruña e de toda España automáticamente suspensos de empleo e sueldo. E como aí te suspenderan porque eras rojo, porque eras no católico ou porque foses o que quixera, aunque non fose verdad, tú non podías defenderte. Aí actúan os comandantes militares e os gobernadores civiles. Según os expedientes que se conservan, aparecen sancionados pola autoridade gubernativa militar 473 mestres nesta provincia. Hai unha orde da Xunta de Defensa Nacional do 19 de agosto do 36 que dice que os alcaldes teñen que enviar sí ou sí aos rectorados informes sobre os mestres do seu termo municipal. Que está pasando? Estamos en agosto, votase no novo curricular encima en setembro e os militares din, esto non é para nosotros. Vamos a dejar esta responsabilidad en el mundo educativo. A quen lla deixan? Os reitores de toda España. En Galicia, quen se fai cargo desto? O reitor da Universidade de Santiago de Compostela. Como actúan os reitorados? E despois a Xunta de Decanos?
pois estes van sancionar en base a informes. Xa piden informes nos pueblos. E, por os nosos datos, o rector chegaron 164 expedientes e absolveu a 43. Despois aparece aí a actuación da Junta de Decanos, que lle chegan 12 e absolve a 4. E vedes aí que o reitor sanciona a 121 e a Xunta de Decanos a 8. Esta é a primeira fase. Pero resulta que en novembro, claro, cando te pos a estudiar isto, aburreste a ver normativa. Hai unha cantidade tan inxente de normativa para construir este aparato depurador que solo vendo a los documentos o podes creer. Órdenes circulares, etcétera, etcétera. Eso quere decir que se lo pensaron moi bien e que crearon un magnífico procedimento depurador. Houve depuración de mestres na República, pero non chegou a tempo. Houve noutros regímenes anteriores en España, pero ningún se pode comparar como este do que vamos falar agora. E como decía antes Grandío, isto non é de agora, surge como encendemos a luz e ya está, non. Isto vense masticando polo menos desde a Revolución de Asturias. Xa na prensa de aquel ano 34 aparece unha advertencia contra os mestres, contra o que lles pode pasar. E esperan al golpe de Estado e despois a guerra para, pero os primeiros días, para actuar. E se vos fixades, o colectivo dos mestres foi o primeiro de todos os grupos profesionais do país en ser represaliado. Por qué? Porque nos surge que estos señores son os que van a educar a nuestros niños. No los pueden educar de otra manera que no sea como nosotros concebimos el nuevo Estado. Aparecen con ese decreto do 8 de novembro do 36 en cada provincia as comisións provinciais de depuración. Unha por provincia, salvo Valencia, que hai dúas, e en Madrid hai varias. Pero na Coruña é a Comisión Depuradora D, que se encarga dos mestres de primeiro ensino. Aquí constituíuse como tal en decembro do 36 e, según a documentación consultada, a primeira actuación que tuvo foi cun expediente resolto o 3 de marzo do 37, que era o mestre Luis Villaverde García. A súa actividade durou ata o 17 de xullo do 1943, debido ao expediente de Mercedes Ares, que era unha alumna do grau profesional da Escola Normal da Coruña, que se dilatou tanto no tempo, porque non pudo atopar a comisión o nome desa alumna maestra na lista que lle fora enviada pola Escola Normal. Donde se ubicaba esta comisión? Pois estaba ubicada na Plaza de Galicia, na Coruña, números 22, 27, tercero. E quen a presidía? Ángel Díaz Grande, que era o director do Instituto Eusebio da Guarda na Coruña. Actuaba como secretario Ramón Lamela Cernadas, que era inspector de primeira enseñanza, e como vocais estaban Enrique Montenegro López, Antonio Eiján Lorenzo, José Martínez Pereiro e Chaos Losada. Nótase o ver 2000 informes da comisión como actúa cando sentencia, como dice el señor Monteagudo e demás no acuden, non estaba moi bollante en medios económicos e non se podían achegar a comisiones de Ferrol e actuaban desde aquela cidade. Bueno, pois esta é a primeira instancia. Mirade, para que o vexades, eu intentarei facelo da maneira máis visual posible, e esa maneira visual é, antes de nada, como actúa a comisión. É dicir, nós estamos aquí no Instituto Eusebio da Guarda e vos sodes os mestres que estades en toda a provincia. E eu digo, este mestre que vive en Noia, infórmeme el cura, infórmeme el alcalde, infórmeme el comandante de la Guardia Civil e informe un padre de buena familia y de buenas costumbres. En outros sitios, además, la falange. Pero esos son los informes impepinables. Eu mando un cuestionario, e ese cuestionario que me tes que responder, e a ver como mos respostas, dice, Viva España e obedes, informe que a la instancia de la Comisión Depuradora del Magisterio de La Coruña, en calidad de alcalde ou de sacerdote ou de lo que sea, informe. Primero, conducta profesional. Asiste puntualmente a la escuela.
desarrollan ella la actividad necesaria, sus alumnos se adelantan en instrucción y educación, las enseñanzas que da se inspiran en los dictados de un fervoroso amor a España, inculca a sus alumnos, el respeto a las instituciones básicas de nuestra civilización, tales como religión, patria, familia, propiedad, jerarquía de las clases sociales, etc. Se mostraba o se muestra hostil a ellas o indiferentes. Hacía este maestro labor antirreligiosa. Despois miraban a conducta social, esto es, fuera de la escuela, en su vida de relación. Daba buen o mal ejemplo público, asistía a centros o reuniones que pudiesen desprestigiarlo, se relacionaba o se relaciona con elementos socialmente sanos, indiferentes o subversivos, cumplía y cumple los deberes religiosos, hay de ti que no los cumplirás. Conducta particular, ha vivido y vive con dignidad, al menos externa, exigible a quien no solo es instructor de la niñez, sino su educador y que debe ser ejemplo del pueblo. En caso de ser jefe de familia, manifiéstese si cumple con sus deberes de padre, esposo, etc. Después en lo político y en lo social, ¿militó o milita en algún partido político? ¿En cuál? ¿Intervino en propagandas políticas o sociales? ¿Cuáles fueron? ¿Perteneció o pertenece a alguna organización societaria, profesional o a ninguna? ¿Estuvo afiliado al Frente Popular? ¿Simpatizaba con el Frente Popular? ¿Ha pertenecido a la Asociación de Trabajadores de la Enseñanza? ¿Ha figurado como interventor o apoderado de los partidos del Frente Popular en elecciones? E por si fuera pouco, ponga outros datos que el firmante considere dignos de hacer constar. Este informe había que mandárselo a todos los profesores, a todos los maestros, e había un informe distinto, o do alcalde, o do cura, vamos ver despois o papel da igrexa, e había que respostar. Unha vez que chegan esos informes, o sea, yo te mando eso, ahora tú me lo contestas, y yo creo que una vez que recibo, pues ahí ves, lo que recibe la comisión, recibe 1477, o manda 1477 pliegos de cargo a todos los maestros. Y ahí van, infracciones políticas, 448, infracciones de tipo social, 371, de tipo profesional, 304, e religiosas ou morais, 241. Infracciones políticas, pues, como tuviesen con el representante socialista o de outra ideología, o porque eles pensaban que era da esquerda, xa estabas manchado, según eles. Infracciones de tipo profesional, pues eras un cabecilla de una asociación pues, que ellos consideraban izquierdista de los maestros. De tipo moral o religioso, estaba a ver qué hace esta maestra soltera, a ver qué hace esta maestra bailando en el baile del pueblo a las 10 de la noche, sin estar casada, o que no me cumplen con el precepto pascual. Estuvemoslo hoxe, e danos a risa, pero hai que verse naquela época. Unha vez que manda esos pliegos de cargos, recibe pliegos de descargo. E cando recibe, eu acuso que tú me respostas. E entonces agora que cotexo, digo, bueno, pues las infracciones políticas se quedan en 246, las de tipo social en 299, las de profesional en 73 y las infracciones religiosas o morales se quedan en 107. A ver, que esto... Cando actúa a comisión depuradora, yo te acuso, tú me respondes y yo digo, bueno, pues aquí me pasé o no me pasé. Pasan el muerto, por decirlo así, a la Comisión de Cultura y Enseñanza. Veis arriba, como dice, en 1967, expedientes que recibe la comisión, pone cargos a 1437 y absuelve solamente al 27%. Esto se lo paso a la siguiente parada de metro, a la siguiente instancia, la Comisión de Cultura y Enseñanza, que depende de la Junta Técnica del Estado y que entra en funcionamiento el 1 de octubre del 36. Non hai 1967 expedientes na CCE, na Comisión de Cultura. Según o que nos vimos no haga, aparecen pois esos que vedes aí. Que fai a Comisión de Cultura? Pois confirma ou cambia as propostas que lle chegan das comisións provinciais ou informa a presidencia da Xunta Técnica. E aí la chegan 190 expedientes, desos sanciona o 61%, que son 116, e absorbe case o 39% con eses
74. E aí nesas gráficas veise en que época hai máis resoluciones de la Comisión Depuradora Provincial y de la CCE. La depuración provincial llega al máximo a 500 más o menos en julio-diciembre de 1938. Empezó a baixar hasta 43. A CCE empeza, sube a partir de xaneiro, febreiro do 38. Unha vez que pasa todo esto, ya pasamos una estación, autoridad gubernativa militar. A nosotros esto nos queda grande, se lo pasamos a los de educación, al rector, junta de decanos. Créase, ben pensada en novembro, a Comisión Depuradora Provincial, a Comisión de Cultura e Ensino, e agora, desde xaneiro do 38, cambia o deseño das estacións desa liña de metro. Aparece en escena o Ministerio de Educación Nacional, e o Ministerio de Educación Nacional é como un bicho de dúas patas. Unha pata unha rama é a OTA, que é a Oficina Técnico-Administrativa, e por outro lado, las CDP, Comisión Provincial de la Comisión Superior Dictaminadora, dos organismos que yo como Ministerio pongo en marcha para continuar con la depuración de los maestros. La Oficina Técnico-Administrativa ve de aí creada por orden 12 de marzo do 38 e desapareceu do mapa o 9 de febreiro do 44. Que fai? Tramita expedientes, incidencias e recursos da Comisión Depuradora. Aquí xa o mestre pode recurrir. E nos expedientes hai hasta 4 recursos do mismo mestre. Fixa as sancións e as pautas de actuación da Comisión Provincial e eleva as propostas á Comisión, ata que se crea a Comisión Superior Dictaminadora. Pola Oficina Técnica aparecen 695 resolucións, 60 sancións, un 0,8%, e 689 mestres absoltos, un 99%. A Comisión Superior Dictaminadora cheganlle 1095 resolucións, desa sanciona o 30% e absolve o 69,04%. Claro, eu que son mestre, me castiga la Comisión Provincial, se reafirma la Comisión de Cultura y Enseñanza, yo voy ahora al Ministerio y meto un recurso. Y llevo los avales, y llevo avales de la priora del convento de no sé qué, del padre superior, más de un empresario que es de buena familia de mi pueblo y me conoce, y del cura, porque non dixen antes, e vou non decir ahora, os informes, e isto que non se me entienda, que voy en contra, yo aquí non me manifiesto ni a favor ni en contra da Iglesia, cada un que penso que queira, ni de ninguén. Isto é traballo científico e acabouse. Os curas tiñan os informes máis puntillosos de todos os que chegaban á Comisión Depuradora Provincial. Hai casos de mestres que la Guardia Civil y todos dicen es una persona de orden moral, que no tiene ninguna mancha, chego a informe do cura, no cumple con el precepto pascual, parece ser que anda como una maestra sin estar casados y cosas así. O como le dice de outro, no cree en Dios, o mira más hacia Moscú que hacia España. El de no creer en Dios conta que o mestre chamaba a un neno na escola, traía a mesa e dice, a ver, pega golpes y llama a Dios. Decía o rapaz, Dios, contesta a Dios, no, métete debajo, a ver si está debajo. Entonces esto llegaba yo, ocurre, denunciaba, esto es lo que hacía el maestro, que no creía en Dios. Ahora vamos a centrar, a ver si me da tiempo, para que vexades cómo actuaban os curas, neste caso na provincia de Coruña, que es para darlle de comer aparte, aunque había de todo tamén, como veremos ahora. Que pasa con isto? Que chegan os anos 40 e se nos va de las manos a depuración, que non damos acabado. E entón, que é o que fai o Estado? Crea eso que vedes aí abaixo, o Xulgado Superior de Revisións. Estamos xa a finales dos 40, dos 50, hai que acabar xa con isto, porque empezan cos expedientes e non dan acabado. E entón, o Xulgado, en caso da Coruña, chega a resolver 164 recursos. Mostra conformidade con instancias previas con 42 e non hai conformidade con instancias previas en 122 recursos que chegan. E, como vedes aí, por resolución ministerial resolveu 645 expedientes
absolvendo o 66% dos expedientes de mestres que lle chegaban. Conclusións. Resolución de 1973 expedientes ou mestres. Vedes que aí hai 1563 que non foron castigados. 79% del magisterio de la provincia de La Coruña non foi castigado. Os sancionados, un 20%, 410 más 88 castigados pola autoridade gubernativa militar sin incoación de expediente. Ao final, nesa primeira etapa, 498 que suman un 24%. Hai 266 que foron absoltos, sancionados en algunha fase, e 764 sancionados, un 37% dos 2061 depurados. Pero claro, aquí hai que hacer un inciso. Que estos sean os resultados que dan os expedientes objetivos de La Coruña no significa que ese viaje en metro, ese recorrido por la depuración, fose un camiño de rosas. Porque aquí pasa como nos cursos. O neno empeza en setembro, suspendeu a Navidad, a ver se aproba en Semana Santa. Aquí podías ser suspendido por os militares, agraciado por la comisión depuradora ou al revés, e despois castigarte nunha instancia destas que fomos citando, ou non. E entón nos chegamos a afinar para ver cuántos de los que iban suspendiendo las distintas tal, al final en una de ellas fueron aprobados, por decirlo así, e hai que sumarlos tamén. Aquí vedes agora as sancións. O peor que che podía pasar, bueno, que te separaran definitivamente del magisterio, un 16,8% desas 1.563 sancións. Ou unha moi frecuente, a máis frecuente, nada menos que un 57%, era o traslado. Claro, podíante trasladar definitivamente, sobre todo se te acusaban de ser nacionalista, a la outra punta da península ou a las islas. Acusacións de nacionalismo fora de Galicia e os de Cataluña, pues, para Jaén ou para Las Palmas ou para donde fose. Aquí hai un caso dun mestre que tiña o pobre home, como decía yo, le tengo tanto amor a mi tierra, que me encanta Galicia e dedico mis ratos libres a dibujar hórreos, hago maquetas de cruceiros, hago cosas típicas de Galicia. E pensaban que acusaron de ser nacionalista, galeguista. Menos mal que despois, creo que foi o informe da Guardia Civil, dice, para o carro, que este señor de política nada, isto é cosa cultural. Suspenderlos de empleo e sueldo un 33% e te proíbo que solicites vacantes un 36,6%. O sea, hai xente que pasou moi mal, aunque despois acabaran, digamos, aprobados en la última instancia. Xente que se quedou sin medios para vivir, unha maestra que decía, pedía auxilio, pedía socorro, que decía que non tiña ningún triste cacho de pan para darlle aos nenos, que os tuvo que repartir pola familia, que había que o marido morrera e que non tiña maneira de sair adiantes. Isto xa o vimos, a ver que pasa aquí. Bueno, aí está, resoluciones no sancionadoras. As maiores foron entre julio e decembro do 37, volveu baixar, pero sendo altas entre xaneiro e julio, bueno, julio e decembro do 38, e as sancionadoras, cando máis meteron caña, foi entre diciembre, primeiro, na primeira etapa, entre enero-junio del 37 ao 38, despois se baixou, e máis resolucións sancionadoras entre julio e diciembre do 39 a todo o 40. Van baixando ata que quedan xa no ano 54. As que quedaban xa, ese refugallo que quedaba ata os anos 60 incluso, xa o normal era que repuxeran al maestro, pero claro, se estabas jubilado, pois... Nas conclusións, axuntamentos da Coruña por debaixo da media, 59, eso representa un 62%. Concellos con sancionados sobre a media, 36, e sobrepasan a media Melide, Muros, Oza dos Ríos e Narón. É curioso, ahora vamos ver aquí no mapa da Coruña, bueno, aí antes de nada, vedes neste cuadro que está sacado do libro, comparativa de resolucións das instancias depuradoras na Coruña. Vedes a esquerda de todo a Autoridade Gubernativa Militar, Junta de Decanos, Reitor, a Comisión Provincial, a Comisión de Cultura e Ensino,
a Comisión Superior Depuradora, a Oficina Técnica, o Ministerio e o Xulgado. E aí vedes os expedientes que lle chegaron na segunda columna, canto sancionou cada unha, porcentaxes de sancionados, de non sancionados, e vedes que a que máis sancionou foi a Comisión Depuradora Provincial, seguida da Autoridade Gubernativa Militar e despois a Comisión Superior Depuradora e o Ministerio tamén. E a que menos foi a Oficina Técnica Administrativa porque durou pouco o seu traballo. A media de sancionados na Coruña, 24,16, e a sexta provincia española só foi superada por Asturias, León, Madrid, Barcelona e Valencia. Porcentaxe medio de sancionados similares a Coruña, Murcia 24, Valencia 24, Guadalajara 23, Navarra 23, Toledo 23, provincias con máis sancionados, León 91%, Soria 79, casi 80, Asturias 43, Girona 40, Segovia 36. A media de absoltos na Coruña é de 79,22, provincias con máis mestres absoltos, Sevilla con 86, Huesca con 85, Granada 82, Vila Real 81 e Valladolid 81. As conclusións. Pois a Guardia Civil nesta provincia emitiu 2.121 informes, os curas 2.117 informes, os alcaldes 2.096, os pais de familia de boas costumes 1.776, a FED e das FONS 249, os veciños 303 e os inspectores de educación 114 informes. Os pliegos de descargo, pois houbo, a ver, isto que se de aí, 784, si negaban as acusacións, non te va a creer la Comisión Depuradora. Había que argumentar que non eras merecedor de eso do que eu te estou acusando. E culpaban da súa sorte, pois a Guardia Civil, o cura, os alcaldes, os veciños, os grupos armados, compañeiros, buscaban, como dixen antes, avales por medo a quedar fora da normalidade, desde certificados de conducta, os de bautismo, enterro católico dos familiares, matrimonio canónico e incluso, se podo aportar unha foto cun religioso, aposto que me vai servir de aval. Vamos ver se isto sigue. Bueno, as conclusións estaban basadas neste estudo da Coruña, que fora a primeira investigación feita en Galicia dunha provincia complexa, e aí podedes ver algún detalle, a concreta aportación de cada instancia a resolución final do proceso, denominando as da Comisión Depuradora e o Juzgado Superior de Revisión. Estudia os recursos dos encartados, intenta reproducir a paisaxe sociocultural dun territorio eminentemente rural, coa súa moral mostrando disensos e consensos dos individuos con o réxime. Hai que ver que todo isto é unha paleta de grises, porque o mellor eu vivo nunha aldea e a miña irmá é íntima do comandante da Guardia Civil. O sea que, e todo eso influye a la hora de emitir un informe. 10 minutos, bueno, pues aí veis que el color máis oscuro lo tiene Melide. Non sabemos a día de hoxe que pasaba en Melide, porque hasta que non se estudie que pasaba do outro lado, na provincia de Lugo, non podemos saber exactamente se que as instancias eran exigentes ou nos concellos de outro lado pasaba algo. Hasta que non se faga un estudio similar en Lugo non o podemos saber. Canto máis oscura é a cor, veis que pola zona da costa, polo amarillo, aí indica, amarillo, municipios entre un 0,1 e un 10% de sancionados, os blancos 0% e o inferior e os máis vermellos a partir dun 30%. Como vexo que non hai tempo, aí vedes os estudios a día de hoxe en Galicia, e voume deter solamente un pouco cos informes dos curas, que os traigo aquí para non esquecerme. Os curas tiñan dúas cousas. Bueno, había curas que tamén foron represaliados pola Igrexa e polo propio Estado, pero a medida de parte dos cregos, falo da provincia da Coruña, había dúas cousas. Hai informes nos que eles se envalentonan. Nosotros somos pouco menos que unha clase que defiende el glorioso movimiento salvador e, por supuesto, que con muchísimo placer informamos. Pero había outros que tiñan medo se lle facían algo na aldea, porque nun puebliño donde había un mestre no rural, me pueden hacer el vacío, me pueden hacer cualquier cosa. Entonces, yo soy cura, como pasó un informe, yo tengo a la comisión, os voy a mandar un informe que lo vea el maestro así positivo, pero a las pocas horas os voy a mandar el informe de verdad. Y o cura
hai un informe que non sei se teño por aquí, donde echaban a unha maestra porque vestía a la manera de La Coruña, como yo soy de La Coruña, estoy en Malpica y visto a la moda de la ciudad. Pues es una cochina. Así aparecen los informes. Y entonces, pues, os párrocos tiñan por un lado esa valentía y por outro tiñan medo de que si se me entera fulanito que yo firmé este informe tan negativo contra él, pues se me va a enfadar y a lo mejor me encuentro con un problema, o me insultan, o non me van a misa, ou a saber, ou matan máis galiñas, ou cualquiera cousa que se podía facer. Había incluso algún crego que tiña unha ficha da ideoloxía dos seus feligreses. Claro, quen mellor que eles coñecían a xente que vivía nos povos? Eles e a Guardia Civil e o alcalde. A Comisión Depuradora Provincial, de todos os informes que recibía, que lle daba maior crédito era o informe do señor cura. El informe del señor cura en depuración del magisterio iba a misa, literalmente. Os presbíteros volcábanse no novo réxime, como o que pasou a Manuel Rodríguez de Rial Buxán, que agradecía a Comisión Depuradora la confianza puesta en mí, que está, decía él, que está deseando, y así a Dios se lo pide en sus oraciones, ver regenerada en todos los órdenes, especialmente en este de la enseñanza, a nuestra bendita e idolatrada patria. En Sánchez, Laxe, María Varela Lamas foi considerada desta maneira polo cura. Decía que ela non tiña ideoloxía. Dice, ¿qué sabrá ella de ideologías? La señora Varela Lamas no creo tenga el espíritu lo suficientemente templado para poder decirse que tiene ideología. Estoy seguro que con tal que le aseguren un sueldo que le permita atender cómodamente a cuanto necesite o desee, le tiene completamente sin cuidado el comunismo, el socialismo, la república, la monarquía, el fascismo y cuantas tendencias políticas y sociales haya o hayan existido o puedan existir. O cura de San Pedro do Muro, en Porto do Son, informaba ben sobre o mestre José Santos Bandín e enviou con reserva un segundo texto anulando o anterior, decía él, evitar compromisos e enemistades. E en Samamede de Ribadulla houve un motín popular, viñan os pais redentoristas de, non sei se eran da Coruña, a facer unha misión ao povo. E ele tiña medo porque a xente do pueblo era porto de mar, collíamos as ferramentas dos barcos, os pitos e demais, e boicoteábanlle a presencia dos redentoristas dice, se produjo un motín popular ante la llegada de los redentoristas en una santa misión que, según el cura, iba a tranquilizar a los feligreses envenenados por las últimas contiendas electorales. Cuando xa saíran da Coruña, o alcalde de Malpica comunicara que varios pescadores amenazaban con alterar a orden pública e o cura avisou a Guardia Civil porque non había maneira de avisar xa aos religiosos que viven de camiño para que desen a volta. Cando chegaron á Reitoral, dice o cura, se presenta ante ella un crecido número de chiquillos provistos de pitos, latas y una bocina propia de las embarcaciones de pesca que hacía un ruido ensordecedor, hombres y mujeres en mayor número que no cesaban de gritar, ¡fuera los frailes! Además de oírse blasfemias, amenazas y otras palabras, decía o cura. E os redentoristas o que fixeron foi marchar acompañados cos guardias de volta para a Coruña. Ou en Betanzos, que o cura sentía informar mal sobre o mestre Segismundo del Bosque Pablos e decía, única y triste excepción en el magisterio ejemplar de esta ciudad y tengo que hacerlo en conciencia a pesar de la fuerza que sobre mí quisieron ejercer algunos elementos que por él se interesaron. Por eso yo pedía a la comisión una grande reserva porque podían ocasionarme molestias. O cura de Ganda, Lanzás, tamén pedía secreto. Dice, espero que me guarde el secreto y si usted necesitase algún dato que a usted le conviniera, no tendría inconveniente en dárselos personalmente. A pesar de la valentía e meticulosidade dos cregos, houbos, como dixen antes, que tiñan moito medo de dar datos á comisión, porque temían que un cartado, é dicir, o mestre, acabase dentro a súa firma e obrara en consecuencia. Os curas tiñan, por un lado, esa valentía, e por outro lado, tiñan o medo, a ver que me poden facer a mí na miña parroquia. Ou el de Dines, no Pino, advertiu yo ao arzobispo de Santiago sobre Emérito Vázquez Benito, de Gonzaga, o Gonza, dice, por los inconvenientes que pudiera traerme como párroco, le ruego, excelencia, oculte mi nombre, remitiéndole el texto que, para de considerarlo oportuno, lo enviase a la comisión depuradora. Y había un, para nada disimulado afán clerical
por competir no ensino. Claro, na República, a enseñanza laica, os curas estaban deseosos de volver. Como dixen antes, colócase con incienso e agua bendita el crucifijo en las aulas e volven eles a coller as riendas. Despois, bueno, o díxome funcionaba. Isto, a meirande parte das denuncias eran por envexa, e porque, a lo mejor, si yo soy un maestro que te denuncio a ti es porque yo quiero tu plaza, ou porque yo soy la maestra que vive no sé que aldea, na escola, que abaixo viven os caseiros, as galiñas me suben á casa, métenseme na aula, eu protesto ao Concello e lle digo que se faga unha escola nova e eses caseiros me denuncian. Podenme denunciar porque son unha mestra solteira ou mestre solteiro con 25 anos y porque está bailando en el baile de la fiesta pues de cualquier pueblo de la provincia de La Coruña. A ver, ¿qué hace? Ou aquel mestre casado na Coruña, trasládalo para, creo que foi para Malpica, a muller queda traballando na Coruña e el vaise vivir, e claro, daquela, un hombre necesita unha mujer que le haga as cosas en casa, e colle a unha señora que estaba viuda e tiña moitos nenos. Bueno, en boa hora empezaron o bule-bule de que está saliendo con la señora, que vergüenza, que escándalo, e resulta que non había tal asunto de falta de moralidade. A muller estaba tranquila na Coruña porque sabía que non a estaba enganando. Ou nun pueblo que a casa do cura daba para atrás, a unha eira, a casa do mestre tamén, e o mestre, a parte de mestre, criaba unha raza famosa de porcos, e tiña unha porca, e contan unha historia como ven un porco para cruzar. Claro que aquello lo viesen los niños del pueblo e las mujeres, aquel acto sexual dun porco con unha porca, o que la levaba dentro. E tamén aparece o caso que non se te esquecen porque aparecen por aí. Hai outro que xa termino, dice: prohibido estaba cualquier medio anticonceptivo mediante la ley de protección de la natalidad. Así, al maestro Darío Freán Barreiro lo acusó el cura de Narón del siguiente modo, decía o creo: dícese que enseñaba a los niños cosas sexuales, precisando el alcalde que había comprobado verbalmente la falsedad de unos rumores sobre supuestas enseñanzas eugénicas en su escuela. Manuel Vázquez Álvarez, dice o cura, tiña unha esposa que defendía a anticoncepción, es padre de familia y no cumple como tal, pues la mujer hizo propaganda de los medios anticoncepcionistas, no va ni asistió nunca a misa, ni cumplió ella con deber alguno religioso. Como pai de familia de Buenas Costumbres, Ángel Estraviz, que informara dun modo positivo sobre o mestre, o cura pareceulle que o autor era un informe pouco recomendable deste señor de Buena Familia por ser borracho. O sea, en este plan. E hai bastantes informes dese supuesto padre de Buena Familia e Buenas Costumbres que cando tes o expediente a man do cura e os expedientes do pai dices: reviez, a letra é a mesma. Entonces, en moitas aldeas, o cura escribía o informe do cura e despois escribía o informe dese supuesto padre de Buena Familia e Buenas Costumbres. Podíamos estar falando desto hasta aburrirnos e hacer aquí unha película porque, bueno, temos o que dicía, temos unha base de datos que son 145 casillas en horizontal por 2061 mestres, salen 330.000 registros. Deixémolo en 250.000 datos de mestres da Coruña que temos nesa base de datos, de tal maneira que vamos ver que pasou na comarca do Ortegal, damos o botón e aparece todos os mestres do que lles pasou. Isto é, grosso modo, o que podemos decir con este bulir así por riba sobre a depuración na Coruña e en Galicia. En Galicia, insisto, fai falta un estudio en Ourense, na Universidade de Vigo está todo preparado para que alguén o faga, na Coruña fixémolo, en Lugo hai que facelo e en Pontevedra está ben estudiada, pero tamén se podía facer un aplicando esta metodoloxía, que agora esta que vos acabo de mostrar xa está superada no propio departamento no Vigo con outros detalles para darle reviravoltas. Agora, o futuro de todo isto é un estudio cualitativo e cuantitativo, hai que ver os expedientes. Porque os expedientes non vos minto se vos digo que é como estar vendo unha teleserie. Porque ali aparece todo.
aparece o que che dicen as autoridades, lo que tú le contestas, como replicas e como, bueno, hai outro detalle, expedientes de maestros, todo positivo, chega a comisión depuradora e aunque estás limpio de todo, según esos papeles, te dice un cargo, ayudó a los familiares de los maestros implicados en la Revolución de Asturias. Y ya está. Después ves sobre todo las mestras, yo cumplo la devoción a Cristo, que es el gran maestro, yo intento parecerme a él, y entonces tengo que ayudar al prójimo. ¿Cómo voy a dejar yo a esos niños sin padre o sin madre que se mueren de hambre? Yo puse 2 reales o el dinero, 4 perros de aquella. Esto es así. Yo que soy muy católica, ¿cómo iba yo a saber que estaba ayudando a esos que ustedes dicen? E despois de facer este estudio, xa te deixo, os resultados desta investigación da Coruña, como vedes, veñen a desmentir aquelas aportacións que ata o ano 17 eran máis simplistas e que falaban dun enorme, unánime purga do magisterio republicano sin ter en conta as cifras reais de absoltos e sancionados e a entidade das sancións impostas. Espero que isto vos servira para algo. Nos seguimos traballando nesta historia, como advertí no principio. Agora vamos a preparar, xa está preparada, porque queda la llamada aquí de la Fundación y entregar todo para ese estudio de lo que serían los libros de la depuración del magisterio en toda España. Non sei se queda algo por aquí. Bueno, con esa foto, a derradeira lección do mestre, e como digo eu sempre que estas cousas que nestes tempos parece que hai certo sector da población que anima todo isto. A mí o que me asusta, falábamos antes do café, é a xente xoven que necesitan, como dice un amigo meu, parecemos gando, necesitamos un amo que nos leve, que nos guíe, como os burros. E esta xente que ven en lo máis ultra, ven esas modas, no moderno, como se consideraba o nazismo naquela época, e pon un pouco os pelos de punta. Pero bueno, esperemos que isto quede aquí nos papéis. Tristemente, isto é tamén unha homenaxe no libro, na investigación están todos estes mestres, homes e mulleres, cada un con seus defectos e as súas virtudes, o seu nome, os seus apelidos, como unha homenaxe e que isto non se esquece. Así non repetimos, como se non está condenado a repetir 2 veces na historia, pois hai que conocer para ver o que hai e seguir por outro camino por os dedos tempos. Nada, un placer como sempre falarle a xente, neste caso a todos vos, e se hai alguna dúbida que queirades aclarar, aquí está.